Moitas cousas, moitas. Moitas. Morren coa morte dun home. Os asasinos non entenden. Se o entendes, como habían poder matar? Preciso mirarte. Eu xa non podo estar só. Antes, se eu sufría, el podía ver o meu sufrimento. Sufrir era algo bo, entón agora calar, calar, calar. Pero con quen falar? Os outros non entenden. Finxen estar tristes estando, si. Unha hora, dúas. Despois, marchan comer e dormir. Dormir. Dormir sobre todo. Supuxen que tiñas que te parecer a mí. Ti non durmes. Estou segura. E con quen falar do crime? Se non co criminal. Foi un crimen. Non foi un acto de xustiza. Xustiza. A mesma voz. A mesma voz ca el. Todos os homes adoptan o mesmo ton de voz para falar da xustiza. El dicía: isto é xusto, eu debía calar. Se cadra tamén el se equivocaba, se cadra ti tamén te equivocas. Sei que estás sufrindo. Sei. Pero non taches. Lembro que puxéronte de seguido ese que pronunciabas discursos no medio dos policías, comprendo. Iso axudábate. Eu cheguei uns segundos despois. Pido. Puxen nunha padiola todo. Todo. Todo o que puiden atopar. Canto sangue. Eu levaba un vestido branco, pero non vou calar. Non. Vas a escoitar. Vas a escoitar a miña verdade. Fala ti. Fala ti da túa. Quen son os teus compañeiros? Quen son? Quen son os teus cómplices? Ah, xustiza. Non debes morrer. Non debes morrer. Sabes o que facía el? 2 horas antes de morrer? Dormía. Nunha cadeira de brazos, cos pés noutra cadeira, coma sempre. Dormía. E ti? Ti agardabas por el na noite cruel. Axúdame. Axúdame agora. Axúdame. Quen son os teus compañeiros? Quen son? Nós estamos sós. Eles están libres. Eles mataron coa túa man un home. Eles mataron coa bomba un home. Ti estás só. Mataron o can. A rabia segue viva. Non debes morrer. Imos rezar. Imos rezar. Isto alivia. Por que te pos tan tenso? Non sintes compaixón por ti mesmo? Finxes moito, eh? Eu xa non teño compaixón senón de min mesma. Debiches matarme con el, no canto de perdoarme a vida. Non foi a min, foi ás nenos. Os nenos. Son os sobriños do gran duque. Non eran culpables eles como seu tío? Ah, coñécelos? Eu non os quero moito. Canciños. A miña sobriña ten mal corazón. Négase ela mesma a dar esmola aos pobres. Négase a tocalos. Ten medo. Non é ela inxusta? É inxusta. El polo menos queríalles os campesiños, vivía con eles. Non é inxusto? É inxusto, certamente ti. Ti tamén es inxusto. A terra. A terra está erma. Está erma. Queres rezar comigo? Arrepentirte. Isto alivia. Queres rezar? Pedir perdón? Quen son eles? Quen son os teus compañeros? Non vas falar? Non vas falar? Moi ben. Moi ben. Non vas morrer. Non vou deixar que sexas un mártir. Vas a vivir. Vas a vivir e convencerte de que es un asasino. Non o mataches? Deus hate de perdoar. Non o teu Deus nen o meu, senón o Deus da Santa Igrexa. A Santa Igrexa que serve a un señor que coñeceu a prisión. Porque non hai amor lonxe de Deus. A criatura é desprezable. Que outra cosa pode facerse senón destruíla ou perdoala? Morremos sós. El morreu só. Eu amaba. Eu amaba ao home. Eu amaba. Eu amaba aquel que vostede matou. Isto é ruín. Vouno deixar. Pedirei perdón por vostede. Agora sei non. Vin aquí para conducilo a Deus. Vostede quere salvarse e xulgarse só. Non pode, non pode. Só Deus poderá facelo. Se vostede vive. Pedirei perdón por vostede. Non, non admito a súa negativa. Pedirei perdón por vostede. Aos homes e a Deus. Vostede está só. Non foi un acto de xustiza. Os cans.